Así que nada, arrancamos o programa para falar desta fermosa ou non data de celebración que é o San Valentín. É uh -huh. como calquera data eh romántica, todo comeza pois por intentar chegar ao amor, eh chegamos a facer as beiras. Vosotros de facer as beiras, de que vos fagan as beiras. Eh, silencio eh, que tan ni... fuerte no, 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 silencio eu... vamos a, a, vetar o vídeo eh, sí, por sí, sí. De Autor. eu si máis fan non me dou conte e eh. creo que nunca as fixen así como tal de forma e es que non sei facer a ver estou es desconectado é imposible estou que desconectado eso mentira outra cosa que non te empanes que eso sí que mo creo <laughs> sí, <sí, sí>. hai xente <laughs> que lle <laughs> fan arbeiras e non nos empana eh, non pasa nada no hai eh, nada I feel you Vale, pois, <laughs> eu nin me, ni me empalno para recibilas, nin para dalas, nin para nada Porque claro, hai xente que é moi maja, moi agradable E que podes pensar que te están facendo as beiras, pero non Ollo mm. coidao con eso tamén Non confundades Non no, confundir Non todas as persoas que son majas e agradables queremos ter algo contigo É amabilidade Ou queren ter algo mm. contigo Ou no, personalidade, así, xa está Están che perdindo algo, un objeto, non están querendo nada Non, eh... ou simplemente queren facer <coughs> amigues É dicir, todo ben Totalmente Claro mm. Pero bueno, que co de facer as beiras é un temón. Ou que? Sí, a verdade é que eu son un pouco como un miguelón que a min son destas persoas que tres meses máis tarde está así pensando e dixo hostia que <laughs> era unha indirecta hostia me dixo isto E e teme pasado bastante veces eh, con persoas que agora mesmo están felizmente casadas e eh, digo <laughs> joder oh, oh, e dime conta cando xa están casadas digo ah, pois pues, no, no, no. xa, pero agora é máis difícil, ¿no? Imagínate no, no, non? imagínate non coscándote <laughs> pero imagínate non coscándote da situación sendo un facer as beiras tan claro como un es de aquí ou ves a festa. <laughs> Eso porque o dixaches. Porque se di moitísimo na nosa zona. Es aquí ou ves a festa. Ou de jastas pista ou compartes cursos. E se si contestas que vas a festa? Eh, no, és daqui ou ves a festa. Pero é unha pregunta. É <coughs> unha pregunta, non? Hombre, claro, pois pues, se si és se si as evidentemente non és daqui porque non te ah. conozo, por iso vou che vou preguntar se és daqui ou és a festa. É unha pregunta, pregunta retórica. É im... no, é sim. Ai, amiga, por favor, normal que non te emparezas. Non no, no na pilla, non na pilla De verdade, <coughs> é simplemente pois pues, porque hai que falar de algo, ah. no sei. Es que es como... eu, eu non sei, é como Dáinosme merrer <coughs> solo. Eh, no, sono, no. É no. <coughs> <coughs> que pregúntenche antes de por que dixestes esa frase e é que eh onte Bueno, Antón, te puxemos nas redes unhas caixiñas no Instagram para que a xente nos mandara pois pues, cousiñas, non? E unha das preguntas era que técnica tes para facer tías peiras? E alguén que non sabemos quen é eh, dixo, a miña técnica é eh, és de aquí ou ves a festa? Ves, te será dar seguro. <laughs> Así que en Ardúa hai que responder este tipo de preguntas. Encántame. É que máis aparecía? É que máis puxeron? Eh, nesta, noutras cousas. Ah, bueno. Vale. Noutras cousas ah, é que dixeron máis. Fue unha contestación. A isto sí, non queren desvelar as súas <laughs> técnicas. Que tristeza. Ou é que non as teñen? Uh, sí, Ou oh... é que son tan boas que non queren que non seamos merecedoiros de sabélas. A ver, a mítica de... Porque as gastas, es que, un momento a de chisqueiro. Fila... do... Ah. Ora, co, co rollo dali do fumar esta xa non se pode utilizar. Te has chisqueiro. Sí, claro, no. ahora ahora... Si, claro, xa ninguén fuma. Ora, se estás fora, fuma. <laughs> de... A xente chisca, <laughs> pero non tan chisqueiro. <ríe> <ríe> Cachis, cachín. <laughs> pois pues, sí. No sé, non sei, non tedes técnicas así para lanzar a parte de vesendo daqui o da festa, o ves da festa. A min ten que me gustar moito alguén para que olle eh, para que lle fagas beiras, eh. En plan de decir, vou me poñer a iso, porque me dá a pereza normalmente. Eso é es moito das rapazas ou é xa en xeral? Porque eu, creo, creo que, que aquí non hai xénero, é en xeral. Eu debato, eh. De que? De no que casi mires. toca un papel De que como ti non mandes a indirecta A rapaza non... Non, non, é que a rapaza non está interesada en ti, meu. Claro. É dicir, tampouco lle busques máis puntas ao asunto, non hai máis. Oi, no... en consejos de amor, Lidia, <laughs> veiga, para todos os... A mí os sempre, temis. como experiencia personal, a mí sempre me dou a sensación de oh, como non vai a ti, a montaña non vai a ti. Que eh, non, que non. Que eso... É unha realidade. Eso non, non sei como vai, eu nunca me metí en nada, así que... <laughs> <laughs> bueno, Miguel, por favor, de verdad. Es que para <laughs> poner <laughs> música. Ni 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 Igual es porque y conscientemente triste. teño medo do fracaso, entonces xa non probo. Ah, Pode ay. ser, eh, Eu non Pero, teño... pero é cineasta, tócate las narices. <risa> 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 é dicir, genial. Miguel, non probas no amor, pero si no cine, e de dicir que te uh. augura moitísimos éxitos nesta vida. <laughs> Eu teño máis posibilidades no cine que no. <risa> <risa> pero, pero por aí van o rollo de Que, por exemplo, eu vivín... Pero eu xa me sinto ben. Eu, que eu ben, como... sentía medo. E, ah. e a non ser que estuvera hiperseguro de que a rapaza tamén quería comigo, non daba o paso. Era como... Ou sei que me van a decir que sí, ou non. Ou evidente, ou... E a vez... E aí xa poderíamos pasar o rollo das cabazas e as cobras. E a vez que me lancei, e, fixou unha cobra así cara atrás. X, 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 x. En plan, foi tan chocante o, o, o momento que uh. me entrou a risa. Foi como... <laughs> que me acaban de fazer unha cobra, sabes en plan Acabas a, a mí... sentir oh, eso. A mí, me de cobra, a mí nunca me fixou. Claro, sobre, por favor. nunca me eso porque claro, eu iba a seguridade, en plan, claro. se non sabía que a rapaza, se a rapaza non sabía que quería comigo, eu xa non intentaba. E que fallou Pero, Fallou algo no teu sistema que non aplicou ben os algoritmos. A ver, eu digo vos unha cousa. Eu creo que somos o suficientemente Hábiles e inteligentes como para prestar un pouquiño de atención e saber se si esa persoa está interesada ou non, porque hai xente. Que foza, e foza e foza e foza. E... Wow. Dalle, veña insiste como na miña cabeza hai dúas letras que están eh, maquilladas con tinta e eh, desta que non se borra que pon n o no estoy interesada gracias Pero eso pesadísimo, claro. pesadísimo no no decir é pesadísima seguro tamén non pasa nada isto non é unha cuestión de xéneros tamén o digo que pasa que sí que hai certas tendencias sempre hai certas tendencias e por norma xeral os homes a veces non non pillades Es que acabamos de decir, eh que no nos pillamos. Ni directa ni indirecta Nada. ni ni pues reversa. Nada. que educalo, a mí no me dades pena. Eu quero un burofax. Ah, que, no. As que me dan pena son elas, pobriños. No. <laughs> <laughs> Eu quero un burofax que me diga, eh, que é rollo. E xa está. Hostia. Bueno. Es da que festa. <laughs> Eu quero un mensaxe de avioneta, destes míticos que. <ríe> <ríe> Pero vos tedes de estar claro. estar pista ou compartir cuspe. Eso é es moi de Santa Comba de estar pista. Que se vos dá mellor gastar pista que é gastar pista a parte de bailar? Bailar. Ah, vale. No, a min mí... gastar cuspe e picar, entendo. No, gastar cuspe no, compartir cuspe. Compartir. Es ah, de aquí. Compartir. Compartes cuspe. Estou aprendendo muchísimo. teño 30 anos. Ai, mi madriña, de verdade. Por no... me que non vin os meque meque con 20? Di que é de Santa Comba, pero é de marca blanca. Sí, de sí. Santa Comba son, pero... Eres nah, nah. urbanita mm, a top. Nah,